Se é difícil sacar un bo resultado ante Unión Adarve, sobre todo no seu terreo de xogo, aínda máis cando o partido comeza e aos 2 minutos sucede o que imos ver, un auténtico golazo espectacular de portero que tivo a ocurrencia de lanzar desde aí, aí o vemos, para marcar ese golazo. Que vos parece? Claro, ti empezas así un partido. A mágoa é que fora contra un dos nosos, que fora contra o Coruxo, pero o gol é espectacular. Un Coruxo que a verdade é que durante o primeiro tempo, eu creo que condicionado por este golpe, non nada máis comezar, pois fixo, non estivo ben, despois escoitaremos a Jacobo Montes como falaba desa circunstancia, un primeiro tempo malo, agravado ademais porque na segunda chegada do Unión Adarve, outra vez portero, con ese bo remate de cabeza aumentaba a diferencia. Este tiña que estar na súa área, que é portero, non tiña que estar aí. Efectivamente. Pero marca dous golazos que a verdad que é un equipo que están tendo unha trayectoria espectacular. Bueno, o Coruxo pudo na segunda parte acortar distancias e poder pelear polo partido, pero bueno, sí que a primeira parte lle condicionou totalmente. Sí, porque falamos do campo, evidentemente o campo lle favorece, pero que tamén saca moitos puntos fora. Sí. Youssef marcaba así, con esa chilena que golpea nun defensa do Unión Adarve. Isto propiciou que despois os locais se pecharan, pero a verdade é que se pecharon moi ben, porque custoulle moito ao Coruxo crear ocasións claras. Cada vez que vexo a Adarve, a min pareceme espectacular. O sea, a cantidad, ademais é que teñen unha confianza en eles mesmos. Quizás se meteron moi atrás, pero saben resistir tamén. Sí, que apenas sufren. Sí. O Coruxo non conseguiu esas oportunidades claras para intentar, cando menos, un empate, que sería importantísimo na situación do equipo de Jacobo Montes. Intentou nota final, non puido ser un tempo moi diferente ao outro no partido. Se o partido acabase no descanso estaría moi enfadado. Se o partido acaba no minuto 90 como acabou, bueno, pois a sensación é que parece que melloramos un pouco na segunda parte o mal que o fixemos na primeira parte, non? Sí que é certo que na xogada de Silva me colle moi preto, é un penalti moi claro, pero bueno, non entro a valorar iso. E bueno, creo que fixemos méritos para empatar o partido.